Seijo, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Qué tal? Bueno, ser nada, podemos decir de descanso para os rapaces e rapazas do clube, pero os maiores, os seniors, sí que xogan. Sí, a verdad que esta fin de semana é algo anecdótico, non é o normal, é algo habitual en todo o ano nesta ocasión, pois as categorías base do clube descansan, tanto na Liga Ouro e na Liga Prata, solo pois participará unha vez máis na Primeira Nacional Masculina o senior masculino. Bueno, unha data que hai un pequeno parón, polo que comentabas, do torneo internacional da Diputación da Coruña, onde disputarás en Santiago disputarán a selección bueno, quizás é un torneo preparatorio para o Campeonato de España, para o CESA 2026 en Blanes, onde as seleccións infantil masculina, infantil femenina e tamén respectivamente o cadete masculino e o cadete femenino, pois tendrán aí esa pequena preparación contra diferentes equipos que vendrán a xogar esta fin de semana en Santiago. Bueno, de feito, con varios integrantes do clube que están convocados tanto en esa categoría cadete como tamén na infantil. Sí, a verdad que temos a sorte de poder contar en todas as categorías que van a ser disputadas esta fin de semana, pues sempre hai un participante ou dous do clube nesas seleccións. Por exemplo, na infantil femenina participará Uxía Seoane, que é a primeira vez que vai disputar estas competicións. Na categoría infantil masculina súmanse Aitor Fariña e Mario Prada, e logo pois na cadete masculina sumáronse a Teo Gómez e a Alexis Martínez, e na cadete femenina pois tamén temos dúas representantes que son Rosalía Veiga e Claudia Soto, así que nada, moi contentos no clube porque sempre que haxa un participante na selección da categoría correspondente, pois é unha alegría, primeiro para as xogadoras e os xogadores, por parte do clube, unha alegría nosa que expoñemos perfectamente, e unha alegría tamén, evidentemente, para as familias e para o clube, pois a verdad que é satisfactorio poder ver a xogadores e as xogadoras pois participar, tanto en pequenos torneos como esperemos que casi seguro que no Campeonato de España, porque xa que estas listas que están saindo xa para estas competicións pois son casi as listas que van a ir ao Campeonato de España, prácticamente poucos cambios poderán haber, así que nada, moi contentos dende o clube, felicitar a todos estos xogadoras e xogadores que a verdad que han traballado moi duro, han tenido un compromiso moi grande con este clube, como o balonmán, e, bueno, pues, al final o traballo e a ilusión, pues, ten a súa recompensa. O estamos a ver nestes últimos anos, e o veremos esta fin de semana con estos rapaces competindo nestes encontros. Pois interesante torneo que fomenta o balonmán base, ademais, como nos comentabas antes a micrófono pechado, tamén con equipos de Asturias e de Portugal. Sí, veñen equipos de Portugal tamén, seleccións de outras comunidades autónomas, e, bueno, é unha pequena preparación para o CESA 2026, que se disputará, como xa dixen antes, en Blanes, en Gerona. E bueno, pues é un torneo, a verdade, que sirve para moito. Eu estive 4 anos na selección, vivín durante 3 anos o torneo, ou 2 anos, e, bueno, pues a verdade que ven moi ben este tipo de torneos para poder seguir construyendo o grupo, seguir creando ese grupo, asimilar os conceptos do modelo de xogo das seleccións, para que os nenos e nenas estén totalmente preparados para disputar o Campeonato de España. Así que nada, a verdade que é un torneo moi bo, moi formativo, é bonito de ver, Eu pasarei por ali para ver a nosos rapaces tamén, pero, bueno, invitamos a calquera que poida ir ata Santiago e poder incluso ver, pois, calquera aficionado do Culle ou xogadores do Culle, poder ver os seus compañeiros ali na selección. Pois moitos ánimos e sobre todo enhoraboa a todos os convocados en estas categorías cadete e tamén a infantil. Polo tanto, falamos dese partido oficial da categoría senior, en concreto no correspondente á xornada 8 de Primeira División Nacional. Imagino que os cullardenses, que ademais xogan en casa, reciben
a visita do Luceros con gañas de esquencer canto antes as últimas derrotas e a ver se é posible esta fin de semana sumar os puntos en xogo. Pois sí, a verdade é que ademais coincide que os dous equipos veñen de dúas derrotas consecutivas, o Culleredo pois volve a casa e quere os 2 puntos, indiscutiblemente quere esos 2 puntos, poder xa ter 8 puntos na primeira volta, que xa son bastantes puntos, que isto creo que en nos outros dous anos non se ha conseguido, e iso pois sería mérito evidentemente do equipo, tanto dos xogadores como do corpo técnico. Así que, bueno, pues aproveitar que tamén o Luceros vende 2 derrotas para poder obter esos 2 puntos, bueno, para empatar con eles na clasificación, estar nunha zona media da táboa cómoda, onde os xogadores non se relaxen, pero sí que non teñan esa presión como os outros anos, e poidan ofrecer un bo xogo nas seguintes xornadas. O encontro vai ser igualado, como estamos a ver en todo o ano. Este Culleredo compite todos os partidos, sí que é verdade que outro día en Teucro pois a diferencia foi alta, pero bueno, tamén é verdade que hai equipos que teñen un pequeño paso máis, ou unha categoría casi máis, non? Bueno, pois pode darse este tipo de resultados, pero penso que o Culleredo pode optar os 2 puntos, estamos en un bo momento. Bueno, pues nada, ojalá que podamos ofrecer esos 2 puntos a afección, unha afección que está respondendo nos encontros. Non enchemos o pabellón porque é moi grande, pero a verdad que están a apoiar moito os seniors masculinos, así que bueno, nada, esperemos que o equipo teña un bo encontro, poda frear o equipo de Cangas, que ten é un equipo moi xoven tamén, como a nós, que xogadores que están saindo da base de Cangas, e bueno, pues nada, esperemos que podamos obter esa victoria, 2 puntiños máis. Esperemos que así sexa, sobre todo facerse fortes na casa, que non escapen puntos e sobre todo que se igualen as cousas en esa zona media da clasificación. Sí, está claro que evidentemente é fácil dicilo, pero facerse forte en casa pois é unha das claves do campeonato. Eso está claro. O equipo que ven, o equipo ten que perder os 2 puntos. O equipo ten que ser consciente de que na casa poucos puntos podense escapar. Sí que é verdade que se escaparon os puntos de Galdar, pero o equipo, pois, a falta dun minuto tivo o balón para gañar, e eso ti moito, vale? Eso es que estamos aí, que podemos optar a calquer punto, ¿no? A calquera victoria. Entón, nada, facerse forte na casa é esencial, é primordial. Penso que os xogadores están concienciados nesa parte, saben que o público vai estar ali con eles, eles van a dar o máximo como están dando nesta tempada, así que, bueno, penso que tamén o equipo está moi ben preparado psicológicamente por parte de Fernando. Bueno, vamos a ver que podemos conseguir e loitar por esa permanencia desde o comezo da tempada, como se está a facer. Pues lembramos de novo a cita, mañá sábado en Tarrío, a 7:30, ese encontro entre o Balomán Culleredo e o Luceros de Cangas, e tamén mirando de reollo ao torneo do que falábamos antes en Santiago de Compostela. Alex Seijo, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Nada, vos como sempre, moitas grazas. Un saúdo, ata logo.